parte da Rede Galega de Teatro de Auditores de Galicia. 3 serán infantís, 3 para adultos, un de cine de animación infantil e outro de cine para adultos. A senda repártese tanto no Concello de Tui como no de Valença, por lo tanto, incidimos nese aspecto fronterizo, o sea, de traspaso de fronteiras da cultura, que sempre existiu, esa conexión, ese vínculo non só cultural co país veciño. E, de novo, pois, unha vez máis, agradecer a vosa presenza aquí, a figuras tan potentes da escena galega. Que se estreou en Ourense no mes de setembro, que xa empezou a xirar pola Rede Galega de Teatros, acompañada realmente por unhas críticas excelentes, desexando presentalo neste teatro maravilloso que eu creo que todos imos coincidir que é un dos teatros mellor dotados técnicamente. Esta reforma é absolutamente deliciosa e é un placer enorme actuar aquí. Moitísimas gracias por convidarnos, por incluirnos na vosa programación. Comedia dramática para o público adulto, unha reflexión lixeira e dende humor da identidade galega, non? Esa característica que está en perigo de extinción, e logo tamén na programación máis para o público familiar, o sábado 10 de marzo, con Pum Pum de Baba Teatro, un espectáculo que ademais de divertir, pretende deixar na rapazada un pouso de que ninguén pode obrigar, nin adulto, nin compañeiro, nin mestre, nin da familia obrigarche a facer algo que ti non queres. O 3 de marzo, unha obra de teatro en Masia, baseada na novela do escritor irlandés Arthur Conan Doyle, de Sherlock Holmes. Este é o personaxe, porque o interpreto eu, fago a Masia tamén. A obra do que trata é un caso de intriga para público familiar, mesturado coa Masia, un pouco a estrutura do funcionamento do espectáculo, e a de teatro de variedades, non son diferentes números que se van introducindo, e aí hai algo para todos, hai Masia, hai cabaret, hai malabares e de todo tipo. Tui é un referente no sur de Galicia en cuanto a programación cultural, leva moitos anos facendo programación que combina unha programación de base local con programación de compañías con distribución por Galicia, por España, por Portugal, esa mistura que ademais dá unos resultados de público que sempre quero comentar, porque mesmo nas cifras que se dan na Senda Corredoira, nos 15 anos deste fermoso teatro, que leva xa máis de 320.000 espectadores cada espectáculo, sempre teñen unhas cifras das máis altas da Rede Galega de Teatros Auditorios, polo cal é un dos motivos polos que quero felicitar o Concello de Tui. Plenamente con o Concello a súa visión, por eso estamos encantados de que Tui siga na rede, siga con potencia na rede, e estaremos encantados de tratar de incrementar nos vindeiros anos para ter incluso máis representación das que temos no Seral da Rede. A unha xenda cultural que é referencia incluso bastante lonxe de Tui como un proxecto ben organizado de programación cultural, estable e con a continuidade xa de moitos anos, e iso, sen dúbida, ten moito que ver coa estabilidade dun determinado persoal no departamento que foi quen de organizalo desta maneira, con continuidade e con constancia. Moitas gracias tamén a Jacobo Sutil pola súa presencia, polo apoio da GADIC, e, desde logo, eu sempre digo, ante a sorpresa de moitos, que Tui é unha das cidades máis importantes de Galicia. Despois digo a seguinte frase, que non é no aspecto demográfico, entón a xente xa se tranquiliza un pouco, pero si o é desde a perspectiva histórica, desde a perspectiva monumental, e tamén o debe ser desde a perspectiva cultural, non? E neste sentido, pois, o que hoxe vimos aquí a facer e que xa ten unha continuidade de moitos anos, refrenda e reafirma esa aposta que ten que ser cardinal para Tui pola cultura.